Escena 5. Onde está o botón eliminar? Hoxe é martes, xusto antes de que soi o timbre de entrada á clase. Estamos na porta do centro escolar. Anxo está cos seus amigos Ricky e Mark. Os tres miran atentamente a pantalla do seu móvil. Cando nos sentimos solos, é preciso contar cun soño onde escondernos. Que vos parece? Pois a verdade é que non senten... Está moi guapo. Iso iba a dicir eu, que está moi guapo. Sí, está guapísimo. Super guapísimo. Como críticos literarios sodes a repanoche. En serio? A que sí? Ves, se tiveras un perfil segredo, agora poderías ir a... Xa estamos outra vez. Mira, por exemplo, dime un nick que che guste. Un nick? Sí, un nome en clave. Transparent Boy. Xa sei o que é un nick. O que non sei é para que necesita un anxo. Para a súa conta de Instagram. Pero se eu non teño Instagram. Agora sí. Paso, tío, como me vexo nos meus pais... Non van a ver. Ti non coñeces aos meus pais. Os do CSI ao seu lado son uns bailarocos. Iso podese borrar? Sí, claro. Pero é unha pena. Hai xente da clase que xa ten conta aí. Sabíadelo. Salva tamén. Ajá. Ao mellor así dáseche mellor falar con el, porque cada vez que vos vedes xa sabemos o que pasa. Que pasa? Que te lías. Non, Marc, non me lío. Claro que te lías. Iso é verdade. A última vez chamache Silvio. Para nada. Pasache sempre. Atascas. E líaste. Admíteo. Admitilo é o primeiro paso. Pero que vos deu hoxe conmigo? Pois que Salva che gusta dende que o viche o primeiro día do curso. Non é verdade. Solo me chamou a atención. Como era novo... Sí, claro, vai ser iso. Entre o móvil e os amoríos, este ano estades un pouco plastas, a verdade. Ese plural a que ven agora, que significa? Que significa plural? Sí. Pois o contrario de singular. Os amanecemos moi chistosos, A ver, o que eu digo é que ti e Nadia... Queres baixar a voz? Como se fose un segredo. Ela non sabe nada. Pois debe ser a única. Non sabe nada porque non ten nada que saber. A mí Nadia non me gusta. Nin sequera me cae ben. E se me dixeran que se quero ser o seu amigo, ata dirá que non. Non o crees nin ti. Pero se lle faz todo o rato a pelota. Nadia, que ben falas. Nadia, que ben debuxas. Nadia, que ben xogas ao fútbol. É que xoga moi ben ao fútbol. Xa, e Ena tamén, pero a ela non llo dis. E iso é porque che gusta Nadia. Vamos a ver se nos centramos. Que non estábamos falando de min, senón do seu perfil segredo. Vou no borrar. Pois é unha pena, porque poderías colgar aí o texto ese tan guapo que escribiche. Guapísimo. E así Salva podía lelo sen saber que es ti. Mira, só falta que pulses o botón de publicar. Un simple clic e o texto pode que chegue ata Salva. Ou non, internet é moi grande. Xa, pero non segure non tanto. E puse na ubicación aí arriba. Ves? Que me ves a foto saberá que é de alguén de aquí, pero non de quen. Que non, tío, que paso. Veña, Salva, que chegamos tarde. Solo é o primeiro timbre. Xa sabedes como se pone de música cando chegamos tarde. E vos non entrades? Claro que entramos. A ti gustache? Quen? A de música, que se che cae ben. Si, non, isto non sei. Iso é un sí ou non? Podo che pedir un favor? A min? Claro, estou che preguntando a ti, non? Queredes entrar dunha vez? Non, quero decir sí. Es moi decidido, ti, non? Pois eu entro, que non quero que me poña falta. Quería decir que sí, que me podes pedir un favor. Estudache moito para o exame de lingua? Non, ben, sí, en realidade sí. Vamos, que non estudei moito porque xa o sabía de antes. Que non é que querai
decir que sexa sinxelo, pero que a min, pois... Pero, sí, estudei moitísimo, en realidade. É a cuarta hora, verdade? Sí, e antes do recreo. Quero dicir, despois, iso. E despois, porque primeiro vai o exame, e despois o recreo. Non, primeiro vai o recreo e despois o exame. Estás ben? Pois claro que sí, Silvio. Salva! Eu non pude estudar moito. E iso? Onte non foi un bo día. Ademais, iso de analizar oracións dáseme fatal. Podemos vernos na biblioteca e axúdasme. Eu? Claro, estouche preguntando a ti, non? Claro, que sí que me axudas. Digo, que che axudo. No recreo, vale? Moitas grazas, Anxo. O desexo das estrelas cumpriuse. Salva sabe o meu nome. No, subina sin querer. Eliminar, onde está o botón de eliminar, por Deus? Un gústame, pero se acabo de... E outro máis, Pero como é posible? Que? E agora que fago? Agora que? Marc!